Comisión Europea vén de confirmar que está preparando un estudio que examinará as normas nacionais sobre as condicións para compartir datos sanitarios e para o acceso a esa información. A Comisión responde así unha pregunta que lle fixe a raíz de que se soubera que Google nos Estados Unidos estaba utilizando datos de historial médico sin anonimizar no seu propio beneficio, recollidos a través dun proxecto que eles denominan Nightingale, que ten moito que ver coa capacidade das enfermeras de recollida deses datos. Que a ciudadanía teña un control absoluto sobre os seus datos médicos é un dos obxectivos do proceso de transformación digital da Unión Europea. Desde o Grupo Socialista no Parlamento Europeo seguiremos traballando para que isto sexa así e as grandes corporacións non poidan mercadear coa nosa información médica.